Liam era un gran panadeiro. Facía os mellores wraps de verduras e batidos de froitas que podes imaxinar. Pero o seu gran soño de comezar unha furgoneta de comida, Bondade Verde, sentíase como unha montaña. Sentábase na súa mesa, mirando a pantalla baleira do ordenador. Necesito un plan de negocio, pensaba. É demasiado traballo. Este sentimento de estar atrapado, esa era a súa barreira da, unha polgada. Non era unha milla, só un espazo minúsculo xusto diante do seu nariz. Un día, a súa amiga Sofía visitouno. Viu a súa cara triste e o caderno baleiro. Liam, dixo ela, non tes que comezar todo o negocio. Simplemente móvete unha polgada. Ela díxolle, esquece o plan. Simplemente escribe o nome, Bondade Verde, na parte superior da páxina. Esa é a túa unha polgada. Liam pensou que era parvo, pero colleu o bolígrafo. Escribiu dúas palabras. Finalmente movera esa polgada. Ao día seguinte, escribiu unha frase máis sobre a súa hamburguesa vegetariana favorita, sorriu Sofía. Ao día seguinte, debuxou un pequeno esbozo da súa furgoneta. Comezar en pequeno fixo que a gran montaña desaparecese. A tarefa xa non era imposible. Era só unha pequena frase tras outra. Rompeu a barreira. A súa lección foi clara, os obxectivos máis grandes lógranse un diminuto paso á vez. Non esperes un día perfecto, simplemente move a túa unha polgada agora mesmo. O segredo para comezar por fin é facer que o primeiro paso sexa tan pequeno que pareza ridículo. Se estás listo para romper a túa propia barreira, subscríbete e comenta, a miña polgada, abaixo para dicirlle a Galicia Andrepo, que vas comezar hoxe.